Ourense é coñecido alén das nosas fronteiras por ser o berce do nepotismo, do clientelismo, das redes de favores e coido que é hora de revertir esa situación que se nos coñeza por un goberno municipal ético, comprometido coa vontade cidadán, transparente, participativo e capaz de gobernar para o ben común, para o beneficio da maioría, do 99% das veciñas e dos veciños de Ourense. É por iso que eu creo que é necesario que participedes nas primarias de Ourense en Común, votando pois, por calquera das persoas que se presentan, porque todas elas son persoas dignas de representar este proxecto no Concello de Ourense.